Damos comezo a esta sesión extraordinaria do pleno de ontes que convocamos porque hai asuntos que debemos tratar con celeridade e nos asuntos da convocatoria poderos ver, non hai acta da sesión anterior, a ser extraordinario. O primeiro punto da orden do día é un expediente de contratación, como ben sabedes, que é o expediente de licitación das obras do IDAI, da nivel enerxética dos alumeados exteriores do Concello de Onces, e o que se trata basicamente de adxudicar, culminar, por tanto, o proceso de licitación, non o expediente, evidentemente, ainda continúa as obras e posterior certificación ou finalización, pero, bueno, ao ser un proxecto que supera a cuantía estipulada, debe ser aprobado, como ben sabedes, en pleno. Resultou adxudicataria deste proxecto a empresa Control e Montajes Industriales, FIME S.A. O contrato, que é un contrato importante, é un contrato, culminamos un proceso que levou moito tempo, porque se trata de un contrato realmente importante pola súa cuantía e pola súa complexidade. O contrato ascende a 811.000, ou vai ascender a 811.680 euros, o que se adxudique. Unha baixa importante tamén en relación ao orzamento que manexábamos para este investimento. Hai que lembrar que está financiado o 80%, se non recordo mal, polo Instituto de Diversificación e Forro Enerxético. E, bueno, pois nada máis, simplemente lle damos para adiante a adxudicación, se así considera o pleno. Ten a palabra o Partido Popular. Vale, moitas gracias. Pois, nós, con referencia a este punto, mantemos a mesma posición que xa manifestamos no pleno ordinario de maio, é que esta empresa resultou, segundo as actas da mesa de contratación, que presentou a oferta máis ventaxosa, a mesa considera que debe ser adxudicataria do concurso, pois nós non temos nada que decir ao respecto. O que sí queremos é repetir o que non nos cansamos de decir en múltiples ocasións ao equipo de goberno. A ver se temos sorte, nunha destas toman nota e melloran a súa xestión. E trátase, unha vez máis, da lentitude que manifestan habitualmente na tramitación dos asuntos do Concello, polo que lle rogamos que no futuro sean máis rápidos e máis áxiles, de maneira que, ceñíndonos a este caso, non se poña en perigo o cobro desta axuda polo incumprimento dos plazos que se requiren nas bases da convocatoria, porque se ben é certo que se les concedeu unha ampliación de prazo para a adxudicación do proxecto, hasta onde nos consta, para todas as demais fases do expediente non hai ninguna modificación, é dicir, que os prazos siguen sendo os mismos. Esperamos que non sigan o mesmo ritmo e que non cheguen a tempo para cumplir con esos prazos. Nada máis e moitas gracias. Bueno, pues non sei igual que nos plenos anteriores, no de maio, onde se presentou esta obra que se vai a cometer no noso concello, esta mellora, mellor dito, que se vai a cometer en canto a infraestructuras enerxéticas se competen, pois vamos a seguir mantendo a mesma posición, benvidas sean, bueno, esperemos que a leven a cabo en tempo prazo, tal como llegaba de calcar a vocella do PP. Moi ben. Partido Socialista. O Partido Socialista, vistos os informes pertinentes habidos hasta ahora de intervención, secretaría e demais pasos levados a cabo por este mesmo pleno en referencia a este tema, seguimos deixando nas súas mans os seguintes pasos, que nos afixemos con anterioridade. Entón, nas súas mans está. Bueno, pues nada, pouco máis dicir. Como digo, un procedimento complexo,
saben ustedes que hai, non sei se o pleno pasado anterior, podemos escribir para requerir documentación á empresa. Sabemos que isto ao final vai retrasando os tempos, pero agardemos que se empece a executar esta obra o antes posible, porque é importante para o Concello, ao máximo, os tempos que corren canto a factura enerxética será facturada. Bueno, se parece que procedemos a votar, non sei se ten algo que comentar. Votos a favor da contratación, a adjudicación deste contrato. Abstencións. Bueno, pois apróbase con votos a favor do programa, abstencións do resto dos grupos. Ben, seguinte punto da orde do día, expediente 204/2021, é referido á modificación da relación de postos de traballo do Concello. Ben, explicado brevemente, o que se trata neste punto de facer unha modificación puntual na relación de postos de traballo, e, se non me equivoco, a Vicente está en vigencia desde 2018, non sei se penso que non estou equivocado. Isto é motivado fundamentalmente por a necesidade de incluir dúas prazas novas, as prazas do punto de atención á infancia, que vostedes saben que nós reforzamos ese servizo, ampliámoslo. Eso implica crear dúas plazas novas e, por recomendación dos órganos de intervención particular, se nos insta a modificar a relación de postos de traballo e, entendíamos que, xa que facíamos esta pequena reforma puntual, sería importante tamén incluir na relación de postos de traballo tres prazas que nos consideramos que son importantes, estructurais, por tanto, que xa existían de facto, xa se viña provendo ese servicio por parte do Concello. Falamos da orientación laboral, da xente de emprego, desenvolvemento local e normalización lingüística, e por ese motivo se propón a inclusión destas tres que acabo de nomear e as dúas anteriores a que fixen referencia, tanto auxiliar do pai como atención educativa no punto de atención á infancia. Indicar que no caso das tres prazas de orientación laboral, ADL e normalización lingüística, a parte, digamos, do grosso da súa función que se establece na RTP, tamén nos permite, de alguma maneira, dotarnos de persoal que pode facer outras labores vinculadas a esas áreas, do punto de vista cultural, na área de normalización lingüística, ou do punto de vista administrativo, tanto na orientación laboral como a ADL, que tamén é importante e necesario. Seguiuse o proceso que está arreglado neste sentido, procedeuse a abrir unha mesa de negociación con representantes dos traballadores, poden ver no expediente as actas da reunión, e ademais se aprobou por unanimidade por todos os representantes dos traballadores a proposta que se facía por parte do grupo, neste caso do grupo de goberno, do Concello, ou do goberno, mellor dito, e agora, como é pertinente, traémola aquí para, se consideran ustedes oportuno, aprobar inicialmente. Isto é un proceso tamén que está reglado desde este punto de vista. Aprobámoslo inicialmente, expónse a información pública, publicase no BOC, se non estou equivocado, damos un período de alegacións e, se non houver alegacións, creo que queda aprobado a nova relación de postos de traballo. Pero, necesitase, evidentemente, aprobarlo inicialmente en pleno. Pouco máis que dicir. O Partido Popular ten a... Gracias. Bueno, pues a nós parece que efectivamente a RTP é un instrumento moi importante a hora de regular e de estruturar os postos de traballo do Concello. De feito, a RTP, como acaba de decir o señor alcalde, aprobouse no ano, penso que en decembro do ano 2018, estando no goberno o Partido Popular, precisamente. E sabemos tamén que esta RPT é un documento vivo e que, por tanto, pode ser sometido ás modificacións en función das necesidades que se poidan crear o goberno municipal identifique como tales. Tamén sabemos que, neste caso, tanto os sindicatos como os representantes dos traballadores aceptaron a modificación que estamos a tratar. En líneas xerais, dos informes que acompañan este expediente, pódese derivar
que se están a cumplir todas as condicións que deben de darse para proceder a esta modificación, pero de todos os xeitos, neses informes introdúcense algunhas observacións que nos preocupan, como por exemplo o incumprimento da estabilidade orzamentaria ou certas dúbidas de carácter competencial en algún dos postos a incluir. Tamén queremos manifestar que temos dúbidas con respecto á oportunidade do momento en que vostedes propoñen esta ampliación, porque aprobar este expediente agora mesmo significa un aumento da partida orzamentaria destinada ao pago dos traballadores. E ao mesmo tempo, neste mesmo pleno, traen outro punto do orde do día, que é unha modificación de crédito do encargo remanente de tesourería para poder facerle frente ao pago das nóminas dos traballadores, porque no orzamento prorrogado do ano anterior, porque están ustedes funcionando, non teñen crédito suficiente para facelo. É dicir, que estes dous conceptos sonan como un pouco incoherentes. Pero iso é o que sucede cando se goberna da maneira en que vostedes o fan, sen ter aprobados uns orzamentos en tempo e forma, e, polo tanto, sin identificar de maneira eficiente a situación real dos gastos anuais. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Ten a palabra a portavoz do delegado. Bueno, si ben é certo que o punto número 2 da orden do día di textualmente modificacións das condicións de traballo dos traballadores do Concello. Bueno, pois nós, o BNG, obviamente non vamos a poñernos en contra ou posicionarnos en contra do que sea unha mellora laboral dos traballadores do noso Concello e, por tanto, de cubrir as necesidades da nosa veciñanza. Si ben é certo que entendemos que, tal como se apuntaba, a modificación que traen de crédito, que traen a posterior, en la que incluyen pois, o pago a estes traballadores, chama moito a atención. Deberían estar os orzamentos aprobados casi no mes de agosto, pero aquí estamos, sin ter expectativas por lo de agora de teros. Ainda así, nós entendemos que son prazas estructurais básicas, que son necesarias para un mellor desenvolvemento e atención aos veciños e veciñas do Concello de Outes, e, por tanto, vamos a ter en consideración este punto por encima de todos os ou do outro calquera. Bueno, moitas gracias. Partido Socialista. Perdón. Sí, que se me esquecía falar dun tema. Nas actas aparecen reflexados, nas actas das mesas de negociación, demandas por parte dos traballadores, que, queremos entender que, ao final se chegou a un acordo con representantes sindicais, si hai unhas demandas por parte deles que lles gustarían que fosen tidas en conta, e se lles escoitase. Pois creo que actuando de boa fe deberían facelo, escoitar a estes traballadores e ter en conta as súas necesidades e seguramente as melloras que vayan a propoñerlle ao goberno. Vale. Partido Socialista. Pois ao Partido Socialista de Outes non lle cabe a menor dúbida de que uns postos de traballo que xa se están executando e que, en teoría, van a ter unha continuidade longa no tempo, deben estar integrados na RPT do Concello. E máis, creemos firmemente que a mellora das condicións de traballo para calquer persoa axuda, ou así debería ser, a desempeñar o mesmo con máis alegría e sen preocupacións,
o que debería ser positivo tanto para o traballador ou traballadora como para a empresa, neste caso o Concello. Nada máis, e moitas gracias. Bueno, simplemente, de forma moi escueta, eu creo que a proposta ten uns informes favorables, digamos, que ten que ter, evidentemente, desde o punto de vista de intervención, fai ser algún comentario, pero isto non impide que non obsta que non sexa favorable o seu informe, non? Obviamente, pois depende de se hai subvención ou varios postos que se aparecen aquí teñen subvención, igual que xa teñen outros que xa están incluídos na RPT neste momento. Tamén teñen subvención, supoño que no seu momento tería o mesmo comentario, non? En relación ao que vostede contaba, efectivamente, hai outras demandas dos traballadores que nos emplazamos no seu momento, cando foron as negociacións, indicando que isto era unha modificación puntual a que no seu momento vai haber que facer unha revisión seguramente máis fonda, porque, como sinalou tamén a portavoz do Partido Popular, é un documento vivo que hai que estar revisando, bueno, non de forma continua todos os días, pero sí cada certo. Non sei se teñen algo máis que dicir. Sí, non sei se me entendo realmente, falaba da ninguna subvención, falaba de competencias, que son postos que non son de carácter competencial do Concello, algúns deles, non da subvención. Vale. Moi ben, procedemos entón a votar. Votos a favor, a modificación da RPT. Abstencións. Apróbase como voto do Goberno no Grupo Socialista e abstención do resto dos grupos. Vale. Bueno, o seguinte punto, digamos que é unha traslación directa do que acabamos de aprobar, non? A modificación da RPT implica tamén modificar o cadro persoal de 2020, non? O cadro persoal ten unhas diferencias en relación á RPT, que aparecen aquí no informe de intervención. Digamos que o cadro persoal ten máis relación coa área económica, nos postos ao final, e que está orzamentado, pois, para o persoal, capítulo 1, e como pode, evidentemente, aceptar esta modificación da RPT neste orzamento para o capítulo, non? Pouco máis que indicar, non? Bueno, efectivamente, hai unha pequena consecuencia do punto de vista económico, incorporar eses postos da RPT, incorporar, sobre todo, os dous postos do punto de atención à infancia, é o que máis efecto económico con diferenza ten. Por qué? Porque no momento, no orzamento actual, nós temos 8 meses, orzamentado 8 meses, o persoal que, de facto, ocupa o posto de auxiliar e de atención educativa no punto de atención á infancia, non? Entón, meteron na RPT, e na que non nos introduciron na RPT, teríamos que pagar igual os outros 4 meses, bueno, que implica, pois, case 16.000 euros a maiores de custes laborais. E iso fundamentalmente, esa diferencia, pois, tamén, en canto a técnico de promoción e dinamización lingüística, que realmente, pois, tiña unha remuneración básica, moi baixa, e con esta mellora, pois, tamén se mellora, digamos, a remuneración. Nada máis que comentar. Remitímonos a intervención anterior. Vale. Venegar. Home, debería estar nos orzamentos, pero todo o que sea unha mellora e estabilidade para os servizos do Concello, pois non teremos esa postura. Moi ben. Pisón. Non comento. Moi ben. Bueno, pois, votos a favor deste punto, modificación do cadro persoal. Abstencións. Aprobase votos a favor do Grupo do Goberno, abstención polo resto de grupos. Ben, seguinte punto, expediente 601-2021, modificación de crédito, e basicamente no que consiste é en aprobar un suplemento de crédito para atender novas necesidades que en estes momentos, novas necesidades
que tiñamos, pero que non estaban provistas de crédito no noso cadro orzamentario actual. Falamos de dúas partidas, fundamentalmente, gastos de persoal na área de gasto 2, que ten que ver con servicios sociais, por tanto, non ten que ver co que acabamos de aprobar agora os cambios na RPT, e iso por unha banda, e por a outra, pois tamén se trae aquí a proposta para aprobar un suplemento de crédito para a liquidación a liquidación que nos fai a Deputación da Coruña polo servicio de cobro dos impostos que son nosos, pero que nos cobra cada ano a Deputación, nomeadamente IBI e IAI. Ben, cada un ten unha explicación, cada un destes suplementos de crédito que propoñemos ten unha explicación. En canto ao capítulo de persoal na área de gasto 2, é un capítulo que está neste momento infradotado e que necesita máis recursos por varios motivos. Primeiro, porque as subidas salariais que se contemplan este ano, tanto derivadas da suba do IPC como da aplicación do convenio, implica un maior gasto, non temos suficiente dotación. En segundo lugar, como vostedes puderon ler no informe de intervención, na propia memoria da alcaldía, hai unha serie de gastos de persoal en esta área, nomeadamente os que teñen que ver cos traballadores do obradoiro de emprego e o persoal contratado para o circo, que en caso de que nós, por exemplo, que queiramos cubrir alguna baixa, pois xa temos un problema, como estamos tendo neste momento, porque implica un custo maiores que nós non temos subvención suficiente para atender eses custos. Con eso implica ter que dotar unha cuantía supletoria este capítulo 1. Do mesmo xeito que acaban de aprobarnos a contratación dunha persoa por medio do Aprol Rural, concepto, se non me equivoco, un tractorista, e hai unha parte que temos que cubrir con recursos propios que teríamos que, por tanto, suplementar tamén con este crédito que propoñemos hoxe aquí. En canto a liquidación da Deputación, que nos fai a Deputación, xa podemos explicar na comisión, basicamente estamos falando da liquidación de 2019, que se tiña que ter contabilizado en 2020. Aquí realmente non hai un pago, porque a Deputación, cando nos ingresa o que recauda por os nosos impostos, xa nos deduce, de alguma maneira, esta liquidación, o que nos cobra por cobrar os impostos, non cambio xeito. Pero sí que hai que contabilizarlo. En 2020 non se contabilizou, pasouse o tempo cando tiñamos que ter o contabilizado, finalmente non se fixo, e a liquidación, sin embargo, de 2020 xa se contabilizou este ano, pero non só tiñamos partida para un ano, non? E, por tanto, agora non temos partida, son 45.000 euros. Entón, necesitamos suplementar o crédito para a liquidación de 2019. E esta é un pouco a explicación do expediente que traemos agora. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moitas gracias. Pois ben, señor Gonzalo, unha vez máis, volvemos ao descenso. Volvemos á pouca importancia que lle dá o seu goberno á xestión da economía municipal de Ourense. Non teñen vostedes orden ningún no referido aos gastos que son comuns do Concello e que teñen que ser asumidos polo orzamento anual, equilibrando os gastos que se teñen cos ingresos que se teñen. Nós aquí fixemos notar en varias ocasións que están demostrando vostedes que semos remanente de tesourería, non se veían gobernar este Concello e resolver os asuntos que son cotidianos e recurrentes e que, como tales, deben de ser planificados e referenciados dentro deses orzamentos que vostedes non son quen de confeccionar. Utilizan vostedes o remanente de tesourería con unha alegría e con unha responsabilidade fora do común. Que queremos arranxar uns camiños agrícolas e forestais, que é un gasto que debe estar planificado anualmente,
e imos ao caixón dos remanentes. Que queremos pintar uns edificios municipais, que é unha actuación que debería entrar dentro das partidas de mantemento normal destes edificios, ala, ao caixón outra vez. Que teñen que pagar unhas facturas por uns servicios que contrataron e non tiñan cargos con que pagarlos, pretenden ir tamén ao caixón. Que queremos limpar uns pozos de bombeo que deberían de estar contemplados o gasto dentro do mantemento de saneamento, nesa partida, pois tamén van vostedes ao caixón. Non contabilizan en tempo e forma a taxa de recaudación da Diputación e non teñen crédito orzamentario para facerlle fronte, que fan ir ao caixón. Que non fixemos os orzamentos por ano 2021 e encontramos que a partida que hai nos prorrogados do ano pasado non é suficiente para afrontar o pago dos traballadores este ano. Pois tamén imos ao caixón e utilizamos cargos que son extraordinarios para pagar gastos que son comuns. Teñen a sorte de que cando chegaron encontraron o caixón cheo, pero os cargos do caixón, señor González, non son eternos. A vostedes non lles parecería máis correcto e, sobre todo, máis responsable dos veciños de Outes que dunha boa vez deixasen de improvisar e confeccionasen, consensuasen e presentasen para a súa aprobación o orzamento do ano 2021, no que tivesen cabida todos estes gastos que lle son propios a este documento? Nós pensamos que sería o que teñen que facer, poñerse a traballar, aprobar o orzamento do ano 2021 e planificar a economía do Concello de Outes sin improvisada. Nada máis e moitas gracias. Foi ben. Ten a palabra o Grupo Partido Popular. Dende Belega, coincidimos con moitas das cosas das que acaba de compartir a conselleira do Partido Popular, no sentido de que o Goberno leva improvisando dende o primeiro momento no que asumiu o cargo, non se planificou absolutamente nada e as actuacións que se van facendo son as que se van ocorrendo igualmente e a planificación de necesitar para o día de mañana. Mais alá disso, a nós parecenos que o que se vai aprobar neste caso é necesario e que, ainda que debera ser a cargo dos orzamentos, quizáis non teñamos tantas pegas para que isto saia adiante como pudemos ter no seu momento co que nos pareceu realmente un despilfarro dos aforros dos veciños de Outes, que foi habilitar unha partida de 100.000 euros para pagar 20 ventiladores no pabellón de Roo sin os informes técnicos asignados. Eso xa o dixemos no seu momento e volvemos a dicir. Iso sí que foi un despilfarro. Gastar ou habilitar 100.000 euros do diñeiro aforrado dos veciños de Outes en 20 ventiladores para o pabellón de Roo, que, repito, non constan os informes técnicos necesarios, por lo menos para que o BNG pudera apoiar semellante improvisación. Mais alá disto, como estamos falando de cuestións necesarias, non imos a poñer impedimento para que isto saia adiante, pero sí que imos a dar un aviso, e é que non toleramos máis este tipo de cuestións, que non podemos permitir que isto siga así, e que, cando se trata de botar mandos remanentes, teñen vostedes que falar. Como xa o dixemos na última vez que fixeron, o tema das pistas de montes e dos ventiladores, e volvemos a repetir, non poden facer uso dos aforros dos veciños sin falar e sin consensuar primeiro coa corporación deste concello. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. Pois de verdade que sí. E agora sí que me deixou vostede a barallar. Do verbo abrallar. Xa había tempo que non volvíamos a esa serga verbística. Desconcertar a unha persona sin saber que decir ou como reaccionar. O mal é que eu tuve un tempo para pensar e para reaccionar. Eu ben pensei que desde que vostede é profesor e agora alcalde, que en materia de economía non ia ser eu quen de discutirlle nada a vostede, porque o tiña, e o sigo tendo en grande estima no seu ámbito laboral. Sen embargo, fíxese que ainda coa miña ignorancia na materia, os gastos de persoal, os seus incrementos salariais deben aparecer reflexados nos orzamentos do Concello. Claro,
Aí ven a súa osadía e as súas artimañas, que como aínda non presentou vostede os orzamentos deste ano a este pleno, tiramos de remanentes e tema solucionado. Agora sí, podo decir que aprendín algo de vostede, pero non economía, senón artimañas financieras. Por suposto que ya hai pagar os empregados e empregadas do Concello, faltaría máis, pero cos orzamentos, non cos remanentes. Presénteme vostede os orzamentos do ano 2021, que vai sendo hora, e logo falamos. A única partida, ao meu entender, que vostede podería traer aquí, neste apartado, son os 9.000 euros do fomento de emprego e persoal laboral, pertencente ao PER, e o obradoiro de emprego, porque aquí si se trata de situacións extraordinarias como cubrir baixas de persoal. E se mo permite, por último, o da contabilización da liquidación coa tasa aplicada pola Diputación é aplicable ao presuposto de gastos. Claro que o erro seu é non recoñecer que meteu a pata por ignorancia e que non sabía que tiña que levar vostede a Xunta de Goberno local e cando yo dixeron xa era tarde. Dende o Partido Socialista de Outres recomendámoslle humildade, que recoñecer os erros é de persoas humildes e non pasa nada. Ao contrario, cando así o faga, terá a este partido do seu lado. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, vamos a ver. Simplemente facer unha puntualización, non? Aquí se está falando de estamos votando de remanentes de maneira un pouco máis que imprudente, non? Simplemente quero facer unha reflexión sobre por que hai remanentes. Vostede apuntará que pola súa gran xestión, súa boa xestión, eu considero que non é así. Se hai os remanentes que temos é porque durante varios anos a administración local, e nomeadamente este Concello, tivo unha especie como era a película, chaqueta metálica, non? Unha chaqueta metálica que impedía mesmo gastar recursos que existían. É dicir, impedía que se recaudabas máis do que gastabas, pois poder gastar un poquinho máis. E cal é a consecuencia disso? Multitude de necesidades desatendidas. Multitude. Aí está para ver. Falta investir dinheiro en manter camiños, en manter infraestructuras de diverso tipo. Fai falta recursos importantes para atender, e vostedes deberían saber, as subidas salariais pactadas cos traballadores, que non é pouca cousa, porque se aprobou no seu momento un convenio, uns acordos cos traballadores, que implicaron un 30% de subida na masa salarial. 30% dunha partida que representa a súa vez un 30, máis do 30% do orzamento total do Concello. Por tanto, claro, os remanentes no seu momento, claro, os salarios estaban por o chan, e cando se deixaban desatendidas necesidades importantes, porque estaban acumulando. E agora non o deixan gastar, pois sí, non o deixan gastar. Entón, eu simplemente quero facer ese comentario, non? Por lo demais, eu creo que a proposta está ben clara, agardo que poida, digamos, aprobarse, que se poida, digamos, dotar e pagar con normalidade, porque acaso vai ser así, as nóminas do persoal do capítulo da área de gasto 2, non? Da área de gasto de servicios sociais. Ten algo máis que dicir? Sí. E falaba vostede da xestión que fixéramos o noso grupo cando ganábamos. Mas non foi como a súa, porque recordo que as súas primeiras contas acabou nas vostede con un déficit de 800.000 euros. Se a día 13 de xuño do ano 2019 o resultado da situación da economía municipal fora gestionada por vostede,
o mellor as contas non eran as mesmas. En canto a que houve un incremento da masa salarial para os traballadores, é certo. Nos orzamentos do ano 19 estaba contemplada. Nos orzamentos do ano 20 hasta junio tamén, porque vostede non nos fixo hasta o ano 20 e utilizou eses tan malísimos que había no ano 19. Con respecto a que espera que se poda pagar os cartos do remanente un gasto que é estrictamente común do orzamento municipal, pois non ten máis que facer que traer aquí o orzamento e aprobado, consensual e aprobado. É todo o que ten que facer. É dicir, que non esqueza que de non aprobarse esta modificación de crédito, o único responsable de poñer en perigo, que seguramente que habría outras vías para facelo, de poñer en perigo o pago do persoal do Concello sería o seu goberno, que sería por non dotar a partida orzamentaria correspondente da cobertura precisa mediante a confección dese orzamento que non hai, onde se reflexen as necesidades reais do Concello. Eso é todo o que ten que facer vostede. Eu xa sei que non van a quedar sin cobrar, non poden cobrar os traballadores, non van a quedar sin cobrar. Se vostede é o suficientemente eficiente e fai as cousas como ten que facer. O responsable de non ter os orzamentos feitos, o responsable de que na partida orzamentaria correspondente ao pago dos traballadores do Concello non haxa o suficiente para poder afrontar os pagos previsibles a día 1 de xaneiro de 2021 é o seu goberno, ninguén máis. Nada máis e moitas gracias. Venegas, que nada máis que decir. No, non tengo nada máis que decir. Partido Socialista. Sí, un pequeno comentario. O que fala vostede dos remanentes son produtos de varios anos. Por culpa da lei motor non se poden utilizar. O problema é que o produto desos varios anos, o problema é que vostede quere fundilos todos só nun par de anos. E xa lle digo, repito, pensei que ia aprender algo de economía da súa persona, pero créame que me sinto defraudado nestes momentos. Nada máis, e moitas gracias a Dios. Bueno, non perda vostede a esperanza, vienen de aprender algo de economía, de que sea deste humilde e por un momento retirado da súa profesión profesor. Señora Moliño, como vostede a venda diante da ferida, non? Respecto, non vai ser por culpa nosa que os traballadores non deixen de cobrar. Nós imos a garantir, efectivamente, que os traballadores poden sí ou sí. Fagan vostedes o que fagan, sexan vostedes máis ou menos responsables. Nós imos a garantir. Bueno, vamos a proceder a votar. Votos a favor desta modificación orzamentaria? Non pode votar Dani. Como? Votos en contra? Oiga, pois... Falta abstención, perdón. Pois non se aproba este punto e... Entón, seguimos por seguinte punto. Ben, o seguinte punto tamén ten que ver cos remanentes. Podría decir o resultado do Sí, perdón. Perdón, sí. Decae o punto, o sea, por 4 votos a favor, 5 os votos do Partido Popular e do Partido Socialista en contra, que son 5, e as 2 abstencións do BNG. Sí? Bueno. Expediente 590/2021, modificación de crédito, neste caso, tamén é un expediente, modificación de crédito de remanentes, algo que, de alguma maneira, xa se... Bueno, ten que ver con alguna proposta que xa se fixa neste pleno. En este caso, o que propoñemos é utilizar 60.000 euros, non máis de 60.000 euros, por
por tanto, votar un crédito extraordinario para atender as necesidades, que nos reclama a comunidade educativa do Concello, neste caso do Colexio de Educación Primaria de Outes, o único que temos, non? Como xa comentamos no pleno anterior, bueno, pois había unha serie de peticións que se nos trasladaron e nós, de maneira excepcional, eu digo excepcional porque podemos facelo, porque temos remanentes para poder facelo, e porque atendemos a unha situación excepcional dada a ausencia que ten, e creemos que é urgente ampliar espazos para os rapaces de Outes para educación infantil, e que teñan espazos máis amplos e non aulas tan reducidas. E dado que, bueno, pois a Consellería ten a ben, está máis presta a facer recortes no persoal e menos obras para mellorar a ensinanza, en este caso no noso colexio, bueno, pois excepcionalmente, repito, vamos a propoñer, dotar un crédito para reorganizar os espazos de educación infantil no colexio público, fundamentalmente. Eso evidentemente vai a necesitar autorización da Consellería, que está solicitada por parte da dirección, e bueno, pois, se aproba este crédito, bueno, pois se poderán realizar estas obras xunto con outra que xa fora demandada no seu momento, que é a ampliación do almacén para usos múltiples, neste caso por 12.500 euros, un pequeno proxecto de 12.500 e outro de 48.300 euros. Repito, un esforzo excepcional, creemos que bueno, pois, é importante facelo, agardamos que a Xunta de Galicia tamén faga outros esforzos, se iso fará ou non, pois, por exemplo, coa mellora do gimnasio, das instalacións do gimnasio, que tamén fan falta. Non temos máis que comentar. Bueno, pois, se ben pensamos que as inversións feitas para que os nosos cativos teñan unha mellor educación e conten con infraestructuras máis adecuadas ás súas necesidades, deben ser benvidas. Neste caso, pois, como sempre, plantexansenos certas dúbidas sobre o aspecto competencial destas que vostedes proponen. Xa que, como se indica nos informes que acompañan a este expediente, este gasto de máis de 60.000 euros que proponen non se trata únicamente de actuacións dirixidas ao mantemento e vigilancia dos edificios de titularidade local, que en principio sería o ámbito de competencias que ten o Concello sobre as instalacións do colexio. O que queremos é preguntarle a vostedes se fixeron algunha xestión coa administración que sí ten estas competencias na materia para que de algún xeito se fixese fronte por esa vía ou por calquer outra necesidade que efectivamente se planteese. Venga. Sí, bueno, nós obviamente todo o que se xa investir no futuro dos nosos veciños, nos veciños máis creativos que precisan unha atención axeitada, que precisan unha atención constante, que precisan tamén criarse nun entorno limpo, nun entorno axeitado para o seu correcto desenvolvemento, non vamos a ter nunca ningún problema. Sí que é certo que nos gustaría que estas actuacións foran financiadas totalmente a cargo da Xunta, pois é un servizo que presta a Consellería de Facenda. Nós queremos entender e creemos que debería ser así, que vostedes terían tido negociacións coa Consellería pertinente para fixar estas actuacións e que se traen aquí, como vostede explicou, porque non houve maneira. E entendemos tamén que existen moitas outras actuacións neste centro que se deberían ter feito xa no seu momento, cando se pechou o colexio Emilio Navas Juez, alegando unha mellora no ensino, pois tamén se terían que ter feito outras moitas actuacións no CEIP de Outes para realmente atender a este principio, mas non se fixeron. E o CEIP de Outes sigue agarrando, e ainda por riba, hai pouco houve a pretensión que finalmente, coa mobilización das familias do centro, se paralizou, polo menos temporalmente. Nós creemos que a Xunta debería apostar realmente por ensino das nosas crianzas e o BNG vai estar sempre aí con quen propoña melloras para isto. A mágoa, repito, é que teña que ser a cargo dos fondos municipais
esperamos tanto que a Xunta tome nota desta situación, aumente e actúe onde sexa necesario en fin de outros, e que o goberno tamén, o goberno local, tamén traballe e presione, faga forza e negocie todo o necesario para que a Xunta faga isto. Nada. Partido Socialista. Pois miren por donde creo que se quedou vostede corto nas obras que se van a desenvolver no colexio. O sea que, como volve vostede a tirar dos remanentes, pois podía facer alguna obriña máis. Pero bueno, créanme si lle digo que estiven pensando en si apoiar esta modificación de crédito ou non por esta mesma razón. E iso que se trataba dunha moción deste propio grupo. Pero o meu sentido común e o do Partido Socialista de outros consideramos que a prioridade son os cativos e cativas que cursan os estudios no colexio e que todas as melloras, neste caso de instalacións, son no seu beneficio e no de todos os veciños e veciñas, polo que neste caso si vai ter o noso voto a favor. Bueno, Moito ben. vale moi ben simplemente puntualizar, como xa dixen antes, solicitouse por parte de dirección da dirección do colexio, non? Faremos nós, se é necesario tamén, autorización á Consellería de Educación para que o Concello realizara estas obras e estamos pendentes de recibirlo, de recibir esta autorización. Sí que tamén quero comentar o fío do que apuntaba o portavoz, o concelleiro de Belega, e dicía, bueno, ustedes negocian antes coa Xunta, vamos a ver, hai unha cuestión, ustedes, se non me equivoco, apoyaron no último pleno unha moción, claro, acaba de apuntar o Partido Socialista, que dicía pouco máis que, bueno, hagan ustedes todo o que lles pidan, non? Entón, bueno, creo que non sei se me entendín eu mal, non? Entón, repito, nós facemos este esforzo excepcional. Unha, porque urxe, dada a situación que temos ainda a día de hoxe, eu creo que é bo, desde o punto de vista sanitario e educativo, ter espazos moito máis amplos, máis semejandimos ter, se non me equivoco, menos nun grupo de infantil, que sí que vai haber desdobramento, e no resto non. Bueno, pois, aulas moi cargadas de alumnos, entón, bueno, creemos que isto podemos facer de forma excepcional estes investimentos. Ten algo máis que comentar? Sí. Entón, entendo que o que pediron foi permiso para facer unhas obras no colexio. O que non pediron foi ninguna axuda, ni fixeron ninguna xestión para que esas obras fosen financiadas pola administración que ten competencia neso. O que acaba de decir usted, non fixeron absolutamente nada. Dixeron, queremos facer isto, vostedes chelos sí, temos cartos no remanente, non dicimos nada a ninguén, pedimos permiso, igual ayudarme, pero probablemente deron. Facemos as obras nós con uns fondos que ben podían servir no caso de que vostede fixese o seu traballo, que é explotar todas as vías posibles para que encontrar axudas para traer ao Concello de Outes. E, bueno, pois, ao mellor eses 60 millóns, pois, poderían invertirse en facer outras actuacións que si son competencia do Concello. Pero, se vostede non fai nin a mínima, se non ten nin a mínima iniciativa para conseguir axudas de outras diputacións, vai a facer con todo así, pois, imos apañados. Nada máis, e moitas gracias. Moi ben. Non demos nada mañana. Partido Socialista. Bueno, simplemente comentar. Eu agardo que a Xunta de Galicia asuma o custe a obra de mellora do Senaxe. Así vimos a reclamar. Agardo que a Xunta de Galicia asuma a obra para mellorar o Senaxe. En vez de preocuparse exclusivamente de canto recorta, a ver se fai iso. Eu espero iso, imos pedir, non se preocupe. E despois, temos sorte, vale, pois, cobremos
súas necesidades. E dous, respecto ao que vostede apunta de que este goberno é capaz de conseguir, home, mire, acabamos de aprobar a adxudicación dun proxecto donde imos a recibir unha subvención de 600.000 euros. Eu creo que vostedes, que o recorden no seu goberno, non conseguiron unha subvención desa cuantía nin por asomo. Bueno, procedemos... Non hai máis. Non podemos seguir... Espero que non se poña vostede a asfaltar as carreteras. Bueno, non podemos... pero esta é a competencia do Concello, a forma enerxética, luminaria. Bueno, vamos a proceder a votar esta proposta de modificación de crédito. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase os votos a favor. O grupo de goberno do Partido Socialista Belga e con abstención do Partido Popular. Bueno, acabamos. Non hai disculpas, non hai...